Caralega en Risco. Desde la llegada al poder de Núñez Feijóo, a Xunta recortó orzamentos sanitarios un 18%, pechou 970 camas, suprimiu 513 plazas de personal médico e 1.121 de personal non sanitario. Na área de Vigo, co peche do Xeral, do Rebutión e dos CIES, só gañamos 6 camas, perdendo 3 hospitales públicos a cambio dun demand de unha empresa privada. O abandono do plan de mellora da atención primaria deixou sin construir máis de 60 novos centros de saúde, 5 deles en Vigo, e reduciu o orzamento da atención primaria a 11% do gasto sanitario público total, moi lonxe do 25% recomendado polos organismos internacionais. Esta situación fai que nin nos centros de saúde nin nos puntos de atención continuada se poidan dar atención sanitaria que merece a cidadanía. A pesar estos enormes esforzos das e dos profesionais, estes drásticos recortes son os responsables das listas de espera e dos colapsos das urxencias hospitalarias. Como vimos estes días, non foi a gripe, foi a política sanitaria posta en marcha polo Partido Popular. Os únicos beneficiarios desta política foron as empresas privadas, que incrementaron nun 42% a concentración co Sergas. Pero agora o sistema sanitario enfróntase a dúas novas ameazas. Primeiro, a aprobación da Lei de Garantías, que fixa en 60 días o tempo de espera para unha intervención quirúrxica, en 45 para unha proba diagnóstica ou unha consulta co especialista. No caso de superarse este tempo, a intervención quirúrxica ou a proba serán derivadas á sanidade privada. E, deste xeito, o Sergas pagará ao sector privado a atención sanitaria dos pacientes. Queda claro que os recortes de recursos e a tolerancia a dobre dedicación de moitos profesionais forma parte dunha estrategia da Xunta de desviar por centos aos pacientes, ás clínicas privadas, descapitalizando o sistema sanitario público xa moi depauperado. Segundo, o proxecto do PP de modificar a Lei Galega de Saúde, que afronta a privatización do sistema sanitario público galego. Desmantelando os hospitais comarcais como o do Sanlés, a Mariña, Monforte ou o do Barco de Valdeorras, eliminando as súas áreas sanitarias, dificultando o acceso á asistencia especializada da poboación rural e descentralizando o control da Consellería de Sanidade sobre a atención da saúde, esquecendo as estruturas territoriais do país, que precisa máis a área sanitaria e non menos. Perpetúa as estruturas de xestión integrada e OCS, que someten atención primaria ás herencias hospitalarias, detrimentando a promoción, prevención e atención próxima da población. Privatiza a formación e investigación e a innovación sanitaria, I+D, consolidando a xerencia galega para a xestión do coñecemento de saúde, onde participan empresas multinacionais que se están quedando cunha importante de fondos públicos para facer negocios particulares.
limita a participación social no control de sanidade pública galega, convertendo os órganos de participación nunha pantomima. Favorece a creación de chiringuitos para laborizar o personal, potenciando o favoritismo e a arbitrariedade na contratación do persoal sanitario. Só unha gran mobilización social que nace da alianza da cidadanía cas traballadoras e traballadores da sanidade pública poden crear esta política impulsada pola Xunta de Galicia, polo que chamamos a cidadanía de Vigo e da súa área, a sumarse a gran manifestación convocada para toda Galicia pola plataforma Só Sanidade Pública o 4 de febreiro ás 12 na Alameda de Santiago. Repito, ao 4 de febreiro ás 12 na Alameda de Santiago. Haberá autobuses para as persoas que queiran desplazarse a Santiago pola defensa da nosa sanidade pública. Muchas gracias a todas y a todos por ir a concentrar.